Moi boa tarde, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Estaba aquí dándolle un repaso ao meu libro de contos e encontrei un conto moi adecuado que vos quero contar hoxe. É un conto que vale para escoitar todo o mundo, pero está especialmente dedicado a esa xentiña miúda que tendes pola casa que estes días que lle están abañando algúns dentes. Así que podedes ir pasando hasta a cociña que vos vou contar un conto. Eu xa sei que vos acabo de prometer que vos iba a contar un conto, pero isto máis que un conto é un recado que me dou un amigo meu, de Pérez. Non sabedes quen é? O ratiño Pérez. Ese está algo preocupado porque leva uns días que os dentes que está recollendo non están tan ben cepillados como estaban antes. Cando cada vez que hai como vacacións ou navidades ou Semana Santa ou no verán ou así, sempre pasa este problema. Ao ratiño Pérez fanlle moita falta os vosos dentes, pero claro que estean ben cepillados é esencial. Teñen que estar ben limpos porque vos sabedes o que fai o ratiño Pérez cos dentes, non? Ou a mellor non sabedes, porque hai moitísima xente que non o sabe. Entonces, mellor primeiro conto vos o que fai o ratiño Pérez cos dentes e despois, pois, xa me ides a entender mellor. Ten unha máquina que lle vai dicindo en cada momento a que neno e a que nena lle están caendo os dentes ese día. Entón, el, como xa ten todas as direccións, pola noite vai nos a recoller. O mellor, o ideal sería que o dente estivese no sitio escollido, que leva así milleiros de anos, que é debaixo da almohada. Pero tamén me dixo que vos contase, porque sabe que vos preocupades, que se algún día vos cae un dente ou perdedes, que non pasa nada, porque, a ver, mellor é que estea no sitio escollido, non debaixo da almohada, porque así é, vai a tiro fijo, collo e xa está. Pero, se algún día, cando vos caia, o perdedes, el vai non encontrar. Díxome que vos dixera que non se preocupen, porque o vou a encontrar. É o seu traballo. Vai ao mellor tarda un día máis, pero sempre os encontra. Ten magia. Desde o mismo intre en que nacedes, ides acumulando hasta que se vos caen os dentes unha serie de ingredientes que nós xa non temos. E eses ingredientes son bicos de chupete. Sabedes? Eses bicos que se lle van dando ao chupete durante tanto tempo. Pois eses bicos quedan acumulados nos dentes. E tamén vai acumulando un brillo de sonrisas de bebé, porque a sonrisa de bebé destella moito brillo. Ao mellor vos non o vedes, pero queda acumulado aí tamén nos dentes. E outro ingrediente básico que tamén acumulades nos dentes é ternura infinita. Esas cousas nos nosos dentes xa non hai. Para darvos as gracias polos vosos dentes, porque ellos deades, sempre intenta deixarvos algún regaliño. Ou a mellor algún euro ou así, o que pode, porque tampouco non é que el sexa millonario, pero sempre intenta deixarvos un detalliño en agradecemento polos vosos dentes. Unha cousa que si podedes facer para lle axudar e para que sexa como máis rápido que poda recoller o voso dente é o seguinte: debuxar unha porta. Non fai falta que sea un debuxo perfecto,
con que teña o debuxo de unha porta chega. Recortámolo e con un cachiño de cinta pejádelo en calquera esquina da vosa habitación. Isto vai a facilitar moitísimas cousas para que poda entrar como máis rápido para ir a recoller o dente e estarávos super agradecido. E logo despois de estar toda a noite recollendo e traballando, vaise para a súa casa, que ele vive en un planeta moi lejano, alá arriba, escondido entre as estrellas. E chega á súa casa e o primeiro que ten que facer é separar os dentes. A un lado pomos que están moi cepilladiños e brillantes e ao outro lado pomos que non están tan ben cepillados. Despois usa todos, pero primeiro van os brillantes. Entonces, el ten un forno, bueno, é como unha especie de forno mágico, é así, non? Entonces, ten unha chimenea así alta, enorme, grandísima. Entonces, el mete aí un dente, vai de un en un, non? E como o dente xa ten eses ingredientes que vos dixen que ten, añádelle aínda encima polvo de hadas e pecha o forno. Entonces, ese forno ten un calor que é un calor grandísimo. É como se fosen 20 soles xuntos. Non existe na Terra un calor tan infinito. Empeza a facer así como unha cousa rara e fai como unha concentración de calor. Empeza a destellar luz por todos os lados e de repente sale, pero rapidísimo. E alá arriba, fora da chimenea do voso dente, nace unha nova estrela. Porque sei o que fai o ratiño Pérez cos vosos dentes. Fabrica estrellas. Ao principio, cando salen, pois as estrellas quedan aí todas acumuladas, non? E despois, cando ten tempo, cando acaba de facer todas as estrellas, sempre colle a vosa estrella e vaina a levar pa diante da vosa ventana. O sea, vos, se queredes saber cal é a estrella que se fixo co voso dente, é moi fácil. A noite seguinte, vos abrides a ventana. Ademais, é moi fácil, non ten pérdida, porque onte non estaba aí e hoxe aparece a vosa estrella. Abrides a ventana e mirades así de enfrente e a estrella que está así, nin moito pa dereita, nin pa esquerda, que está así ao fondo, pero xusto enfrente da vosa ventana, esa é a vosa estrela. Se non a atopades, podedeslle preguntar a algunha persona maior, ou a papá, a mamá, os abuelos, a quen sexa. Pero, bueno, é moi evidente, porque onte non estaba e hoxe xa está aí. E por iso é tan importante que teñades os vosos dentes moi ben cepillados. Hainos que cepillar moi ben, porque canto máis brillante sexa o voso dente, máis brillante vai a ser a vosa estreliña. Outra cousa que me dixo que vos contara, porque isto sí que era un secreto, só lo sabíamos ele máis eu. Pero bueno, xa que estamos a contar, pois contámolo todo. E así tamén se enteran as persoas maiores, porque isto sí que non o sabe ninguén. O conto é que o ratiño Pérez ten unha maneira de mandarvos como unha especie de código secreto para que sepades que co voso primeiro dente foi capaz de levar a cabo a maravillosa misión de fabricar unha estrela, a vosa estrela. E o código secreto é, despois ides mirar, fijadesvos ben, e a parte de arriba dos dentes, dos segundos dentes, non é plana, non é. Ten así como unhas ondiñas. E iso quere dicir que son un dibujo dos picos da estrela que fixo co voso primeiro dente. É como unha maneira de agradecervos con un código secreto que non sabe nadie, que todo
foi genial e que a vosa estrella xa está no firmamento. Agora que xa sabedes todos os secretos, non quero escoitar ningunha excusa para non ter os dentes super ben cepillados e limpios, porque canto máis brillantes estean os dentes, recordade, máis brillante será a vosa estrela. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.